Que tal, saudos? Máis de 20 detidos nunha nova operación contra o narcotráfico no Salnés e outros puntos da provincia de Pontevedra. O dispositivo, bautizado como Doner, deixa tamén unha dúcia de rexistros, algúns deles en municipios como Vilagarcía ou Vilanova. Vémolo de contado, xusto despois dos titulares. O Hospital do Barbanza contará a partir do ano que ven cunha ambulancia medicalizada. A Consellería de Sanidade destinará unha partida de 460.000 euros para poñer en marcha este servizo. O Executivo de Noia levará a pleno a habilitación de crédito para o pago das facturas pendentes. Con fondos propios e unha axuda da Deputación da Coruña para gasto corrente, asumirán o 77% da débeda cos provedores, que ascende a máis d'1 millón de euros. O sector da construción está convocado á folga o vindeiro 5 de novembro. A CIGA impulsa este chamamento co que busca, entre outras demandas, establecer un convenio galego. Cambados pon en marcha un completo programa de actividades medioambientais para este outono. As propostas buscan fomentar hábitos saudables entre toda a veciñanza, poñendo en valor os espazos naturais do municipio con iniciativas como yoga ao aire libre, observación de estrelas ou andainas para descubrir a flora e a fauna da contorna. Esta fin de semana Pontevedra acollerá a terceira edición da Feira de Animais de Compañía. A programación inclúe exhibicións, concursos, expositores e información e venda de artigos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Imos de contado con esa nova operación antidroga. Máis de 20 detidos nunha nova operación contra o narcotráfico no Salnés e outros puntos da provincia de Pontevedra. O dispositivo, bautizado como Doner, deixa tamén unha dúcia de rexistros, algúns deles en municipios como Vilagarcía ou Vilanova, como por exemplo nunha casa do Terrón. Nel participan axentes da UDICO, da Policía Nacional, en coordinación co equipo de delincuencia organizada e antidroga da Garda Civil. O operativo, que está baixo segredo de sumario, está dirixido polos xulgados de Vilagarcía. Se han realizado más de una decena de registros en distintos puntos de la provincia. Algunos, como Vilagarcía y Vilanova de Arousa, ya han sido publicados por los medios de comunicación, por lo que puedo confirmarlos, pero también se han hecho actuaciones en otros puntos de la provincia. Se ha detenido a más de una veintena de personas que presuntamente tienen relación con el tráfico de drogas. Finalmente se han intervenido sustancias estupefacientes, dinero y algún arma. Por tanto, quiero expresar mi felicitación a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. E o sector da construción está convocado a folga o vindeiro 5 de novembro. A CIGA impulsa este chamamento co que busca, entre outras demandas, establecer un convenio galego. Tamén a ampliación dos coeficientes redutores, tendo en conta a perigosidade do sector. Dende o sindicato creen que sería a maneira de conseguir mellores condicións laborais. Para informar aos traballadores, nos vindeiros días a CIGA iniciará unha rolda de asembleas en lugares nos que se están a levar a cabo obras importantes. Dende a CIGA fixemos peticións constantemente á patronal galega dende fai xa máis dun ano para que se sentasen con nós e ver a posibilidade de configurar, non, este convenio marco galego. Fixemos concentracións, movilizacións para chamadas, emails, de todo, para ver se había unha resposta, e se houve unha resposta, que foi o silencio. Non se quixeron estar con nós, non quixeron falar, non quixeron ver nin estudar a nosa proposta, non? E esta folga pois non é un capricho, e ben promovidas polos constantes abusos que temos da patronal estatal. Mirar os problemas que temos nós no sector e que se poida millorar. Todo o que sea millorar é bo para todos, porque sabemos que a construción é un chollo duro, traballos, como di Lara, penosos, e penso que se debería, a xente que traballa na construción, por lo menos, poder retirar antes ou para que sea atractivo.
O Hospital do Barbanza contará a partir do ano que ven cunha ambulancia medicalizada. A Consellería de Sanidade destinará unha partida de 460.000 euros para poñer en marcha este servizo. O conselleiro de Sanidade anunciou tamén a creación dun hospital de día oncohematolóxico que podería estar operativo en 2027. O conselleiro de Sanidade informou da futura construción dun hospital de día oncohematolóxico no Barbanza, evitando que os pacientes de cancro teñan que desplazarse ata a súa unidade de referencia en Santiago. Os orzamentos autonómicos reservan unha partida de 100.000 euros para a redacción do proxecto e 1,5 millón para a súa execución. Temos por unha banda ese novo hospital de día de oncohematoloxía, ¿no? Temos a intención, temos o espacio, temos o plan funcional e agora temos tamén o que é o diñeiro, ¿no? Se vai licitar antes de fin de ano que é a redacción do proxecto de obra, ¿no? Un investimento de 100.000 euros, tamén temos 1,5 millóns para realizar o que é a mesma obra. Vai super tamén un gran avance, ¿no? Para todos os pacientes oncolóxicos desta área, ¿no? Porque van a ter que deixar de ir a Santiago, ¿no? Para realmente ter aquí consultas e tamén o que é a administración de terapias sencillas, ¿no? Que non sean moi complexas, ¿no? Antonio Gómez Camaño realizaba este anuncio na visita realizada esta mañá ao centro sanitario, acompañado polo xerente da área sanitaria de Santiago Barbanza, Ángel Facio. Mantivo un encontro co director do distrito Hugo Pérez e outros responsables sanitarios para analizar outras actuacións previstas, entre elas a mellora da eficiencia enerxética do hospital a través da renovación das envolventes do edificio, orzamentada n 1 millón de euros, ou a posta en marcha dun servizo de ambulancia medicalizada na comarca cun investimento de 460.000 euros. Temos tamén o que é unha mellora da eficiencia enerxética do edificio, ¿no? Con unha actuación sobre a envoltura, ¿no? Con un investimento de 1 millón de euros, e temos tamén, por fin, unha nova ambulancia medicalizada, ¿no? Para este hospital, ¿no? Unha ambulancia que responde ás necesidades desta área, ¿no? Avaliada con datos que nos han proporcionado tanto a Xerencia da Sanitaria como o 061, ¿no? O investimento é de 460.000 euros. En canto aos equipamentos, Gómez Camaño destacou a adquisición dun novo mamógrafo por valor de 326.000 euros que se sumará aos ecógrafos da nova sala de radioloxía digital. Os ecógrafos xa están licitados e adquiridos, ¿no? Con lo cual pronto chegarán ao hospital. En segundo lugar, o que temos xa unha nova sala de radioloxía de rayos robotizada, ¿no? Que se complementa con un sistema de radioloxía digital, ¿no? Un investimento de 360.000 euros que vai supor unha importante mellora, ¿no? No servicio que presta esta sala de radioloxía, tanto que é a precisión e eficacia diagnóstica como é a ergonomía, ¿no? Dos profesionais sanitarios que traballan en esa sala, ¿no? Bueno, pois na súa visita ao Barbanza, o conselleiro aludiu tamén ás medidas de reforzo na atención primaria encamiñadas á adxudicación de prazas de difícil cobertura. Tamén analizarán a necesidade de ampliar espazos no Centro de Saúde de Ribeira nunha vindeira reunión coa alcaldesa. Outras medidas, como é reforzar a atención primaria, ¿no? En la lei de medidas vais a considerar a todos os profesionais de atención primaria como as prazas de difícil cobertura, para conseguir atraer xente a esta zona. E tamén temos a intención de falar con a nova alcaldesa, ¿no? Para ver que, de alguna maneira, de poder ampliar os espacios do centro de saúde, que en este momento pues, está realmente limitado, ¿no? Bueno, compromiso con a área sanitaria, ¿no? Compromiso con o Hospital de Barbanza e nada, remato agradecendo o extraordinario traballo que fai a xentes profesionais sanitarios que ejercen a súa labor aquí. A Xunta reserva 70 millóns de euros nos orzamentos de 2026 para actuacións no Concello de Pontevedra. Case a metade, 32 millóns, destinaránse a rematar o Gran Montecelo, pero o Goberno galego recolle bellas demandas da cidade como a variante de Alba, a construción de vivenda pública ou a creación de balsas inundables en Valdecorvos. Mentres o Goberno local celebra os investimentos que responden ás súas demandas, o PSOE considera que son raquíticos para a cidade. A variante de Alba, a construción de vivenda pública, a ampliación do polígono do Campiño ou a creación de balsas inundables en Valdecorvos para intentar rematar cos asolagamentos na rúa Padre Fernando Olmedo son algunhas das actuacións en Pontevedra que a Xunta recolle nos seus orzamentos pro 2026. E é que cando a Xunta do Partido Popular rectifica, pois generalmente acerta, non? Especialmente cando desautoriza ao PP local e personalmente ao señor Domínguez. Estes e outros investimentos suman 70 millóns de euros das contas do vindeiro ano que a Xunta destinará a Pontevedra. Case a metade, 32 millóns, dirixiránse a rematar o Gran Montecelo. En canto aos compromisos que non aparecen recollidos expresamente, o alcalde confía en que se manteñan.
Entendemos, ademais, que siguen en marcha os compromisos que fixo públicos o presidente de colaborar co Concello en temas de instalacións deportivas e saneamento, máis concretamente en Monteporreiro, e que están pendentes un pouco de definición, e esa sí que é unha responsabilidade municipal decidir en que vamos a investir eses cartos. Pola súa banda, pro PP son orzamentos moi positivos para Pontevedra. Rafa Domínguez cifrou en 349 millóns de euros o investimento global que supoñen na cidade e destacou outras partidas como a dirixida a Dragaxe do Lérez ou o convento de Santa Clara. Son os orzamentos históricos para a cidade de Pontevedra, os orzamentos cun incremento moi significativo, 348,9 millóns de euros para a cidade. Alfonso Rueda cumple con Pontevedra, a Xunta de Galicia cumple con Pontevedra, e para nós é un día de enorme ledicia porque estes orzamentos se van a aprobar en tempo e forma e se van a aprobar con moitos beneficios para todos os pontevedreses. O máis crítico foi o voceiro socialista. Para Iván Puentes, os orzamentos son raquíticos e supoñen unha caída no investimento. Asegura que se perden 30 millóns de euros respecto do 2025, pasando dos 97 aos 67 millóns. Deles, o 90% son para Montecelo e para a vivenda pública. Puentes lembrou ademais que ambas actuacións están financiadas ao 64% polo Goberno do Estado. Despois de 10 anos de trámites, Cambados acaba de aprobar o seu plan especial do Porto. Trátase dun documento clave para o desenvolvemento da vila, así como o asentamento de novas industrias. O documento, que xa foi aprobado en pleno, permite tamén despexar o futuro da Praza de Abastos, pendente dunha renovación dende hai anos. Pasou unha década dende que Cambados comezou os trámites para darlle forma ao seu plan especial de ordenación portuaria de Tragobe-Santomé, un documento fundamental para o futuro do municipio que ven de ser aprobado por unanimidade en pleno. É un fito importante polo tempo que leva de tramitación, pero tamén polo que ven a significar, porque gracias a este plan urbanístico, plan de ordenación do Porto, pois veñense a delimitar e a definir todos os espacios que existen dentro da área portuaria e clasificalos en función dos seus usos e das súas condicións de edificabilidade. O que se traduce nunha base para o asentamento de novas industrias ou a ampliación das que xa hai. Vai permitir que as empresas que queiran implantarse ou ampliar, que xa estén instaladas aquí, queiran ampliar a súa actividade, pois teñan unha regulación ben clara para saber a que poden aspirar e que poden facer e que investimentos acometer. Tamén é importante porque había algunhas actividades que estaban en solo de dominio público marítimo terrestre, fora da zona portuaria, e agora pasan a estar incluídos dentro da zona portuaria, co cal a súa situación se estabiliza, se regulariza. O alcalde lamenta a demora en conseguir chegar ata aquí con multitude de atrancos e contratempos, rexita as críticas do PP que acusou o goberno local de ser o culpable da tardanza. Fomos moitas as administracións implicadas e ás veces é difícil facelas coordinar e coincidir entre todos. É certo que estaban implicadas as administracións do Estado, a administración autonómica e nós como administración local. Pero me parece injusto que o PP nos culpe a nós, porque os últimos meses, particularmente os últimos meses, estuvo o plan de urbanismo para portos e de portos para urbanismo. É dicir, son dúas ramas da mesma árbore, son dúas administracións da Xunta de Galicia. E nós o que estábamos era recibindo para enviarlle outro. Coa tramitación do plan especial xa superada, queda desbloqueada a situación do mercado de abastos. O goberno local aposta por unha rehabilitación do actual edificio fronte ao proxecto que no seu día lanzara o PP. O proxecto existente non sirve. E non sirve porque creemos que foi feito un proxecto con ánimo únicamente electoralista para presentalo xusto antes das eleccións municipais, sin realmente valorar nin a dimensión, nin as funcións, nin o cumprimento da normativa urbanística, que é o primeiro, é dicir, non cumple a normativa urbanística, polo tanto, non ten cabida. E apunta o alcalde, tanto o goberno central como a Xunta manteñen o seu compromiso económico para a reforma da praza. E o goberno local de Ribeira avanza na construción do Centro de Deportes Náuticos de Aguiño, que se converterá na sede do Clube de Remo. A alcaldesa e a concelleira de Obras mantiveron unha xuntanza de traballo coa empresa adxudicataria da obra, que se atopa paralizada despois da necesidade de modificar o proxecto ante a necesidade de consolidar o terreo. Os responsables da firma informaron de que a próxima semana chegarán as estructuras prefabricadas de formigón para rematar o esqueleto da nave. A previsión
previsión é que no mes de decembro estea finalizada a estructura exterior para iniciar os traballos no interior que poderían estar finalizados en marzo. Con respecto ao equipamento, o Concello contará coa colaboración do Clube de Remo para asesorar na adquisición do material deportivo axeitado pro desenvolvemento da súa actividade. E o Concello da Pobra está a realizar os traballos de renovación en varias vías do polígono da Tomada. As actuacións con investimento de máis de 180.000 euros desenvolveránse en dúas fases. A primeira centrarase na estrada de acceso ao parque empresarial entre a rotonda da entrada e a glorieta de acceso á avenida da Tomada, mentres que a segunda cometerase na vía que discorre polo interior do polígono. O obxectivo destas actuacións é reforzar as condicións de seguridade co fresado e pavimentación das estradas que conectan o motor económico do municipio. Os traballos rematarán co repintado e sinalización da zona. E a volta da publicidade coñecemos máis desas actividades centradas no medio ambiente que organizan este outono en Cambados e tamén todos os detalles da Feira de Animais de Pontevedra que arranca este venres. Pois aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. O Executivo de Noia levará a pleno a habilitación de crédito pro pago de facturas pendentes. Con fondos propios e unha axuda da Deputación para gasto corrente, asumirán o pago do 77% da débeda cos provedores, que ascende a máis de 1 millón de euros. No pleno do próximo xoves día 30, a Corporación Noiesa debaterá a proposta do Goberno para habilitar varias liñas de decreto que permitan o pago de facturas sen consignar. A intención do Executivo é sufragar ao redor do 77% da débeda pendente con cargo posadicional, o remanente de tesourería e o aforro derivado das medidas de contención do gasto aplicadas dende o cambio de Goberno. En torno a 260.000 euros, que supón o 24% desta débeda, vaise poder pagar gracias a fondos procedentes dunha subvención da Deputación da Coruña, que é un pos adicional e, polo tanto, vai permitir o pago destas facturas sen consignación do Executivo que dirixía Santiago Freire. Froito tamén dunha política de aforro e de reducción do gasto que se implementou dende a chegada deste Goberno, vaise poder facer fronte a 210.000 euros desa débeda, que supón aproximadamente un 20%, e do remanente de tesorería vamos a dedicar en torno aos 400.000 euros para pagar esa deuda. Ainda así quedaría pendente o pago de facturas por valor de 250.000 euros a empresas eléctricas ou gastos de difícil xustificación. O criterio para priorizar unhas sobre outras foi a necesidade de cobro de pequenas empresas e provedores locais, que en algúns casos acumulan 2 anos de atraso nos pagos. Hai moitos gastos que non foron conformados polos concelleiros ou polos servicios correspondentes e cando menos hai que analizar porque xa se encontrou en algún caso algunha factura que non correspondía pagar. O criterio, polo tanto, é pagar a maior parte de facturas de empresas locais e pequenas empresas que teñen a necesidade de cobrar. Nós somos sensibles con esta circunstancia, creemos que é moi importante porque hai moita xente a que se lle debía bastantes facturas, non só deste ano, sino de anos anteriores, ata de 2 anos anteriores, aparecen facturas sin pagar de ata 2 anos anteriores, e iso, como todos comprendemos, pode chegar a asfixiar a unha empresa local que ten un tamaño donde facer frente a este financiación á administración, por así decirlo, porque ao final é unha financiación á administración, pois lle pode ser moi costoso. A intención do Executivo é asumir os pagos restantes de cara ao próximo exercicio e, unha vez superado este bache inicial de pouca liquidez, avanzar cara á estabilidade financeira do Concello, que permita a posta a punto de moitas infraestruturas e servizos básicos na actualidade deficitarios. E por outra banda, o BNG de Noia amosou tamén a súa satisfacción tras o anuncio do Concello de levar a cabo a renovación do bombeo de Abruñeiras na contorna de Barro. A actuación cun orzamento duns 40.000 euros que será financiada a través do pos adicional da Deputación da Coruña virá dar solución a un problema medioambiental grave que levaba máis de 10 anos en funcionamento.
Para os nacionalistas, o saneamento deberá ser un dos eixos prioritarios das accións dun goberno. De aí que o incluíran no acordo asinado no pacto de investidura co Partido Socialista e a Marea. O anuncio da renovación do bombeo de Abruñeiras é o primeiro paso de moitas máis actuacións que virán nesta materia. É un primeiro paso, son necesarias moitas máis actuacións, pero sí que demostra o compromiso por parte do BNG e o compromiso establecido nese pacto de investidura co goberno municipal para que o saneamento sea un dos eixos principais neste tempo que queda de mandato. Neste sentido, dentro dos acordos de investidura do goberno municipal existía un dos puntos, non, que dicía que cando menos 10% do investimento que se realice no Concello sexa destinado a saneamento, e isto pois indica que, pois polo menos polo de agora, ambas as partes, tanto BNG como goberno municipal, están cumprindo. A actuación cun custe duns 40.000 euros, que será financiada a través do POS adicional da Deputación da Coruña, virá dar solución a un problema medioambiental grave que levaba máis de 10 anos en funcionamento. Estamos falando dun bombeo que leva totalmente abandonado durante unha década, un bombeo que está totalmente obstruído e que por mor desa obstrucción no tempo pois está totalmente, digamos, non funciona en absoluto, e polo tanto vaise a renovar este bombeo. É un bombeo primordial dentro da rede de saneamento porque leva moitas das augas da zona urbana cara á depuradora. En este sentido, ademais de arranxala, renovala, vaise a instalar un sistema triturador que o que vai a facer é que os residuos sólidos obteñan un menor tamaño para que non obstrúan ese bombeo e desta maneira pois poidan chegar á depuradora para realizar a depuración dunha mellor maneira. Dende o BNG anunciaron tamén que presentarán novas iniciativas parlamentarias e emendas aos orzamentos da Xunta para intentar recadar maiores investimentos que permitan dar solución aos graves problemas de saneamento existentes no municipio, que están a repercutir negativamente na imaxe do Concello e tamén na produtividade da ría. Seguimos con outros asuntos. Amenceras Paz recoñece as dificultades que para a asociación supón que a Xunta non amplíe o número de prazas concertadas na residencia que xestionan en Pontevedra. Aínda que conta con 32 prazas para atender a persoas con parálise cerebral, dende a súa posta en funcionamento só contan con 12 con concerto autonómico. Amenceras Pace continúa agardando a que a Xunta cumpra o seu compromiso coa asociación a ampliar o número de prazas concertadas na residencia para persoas con parálise cerebral que o colectivo xestiona en Pontevedra. Estamos moi contentos con o concerto das 12 plazas, pero creo que calquera pode entender que primeiro, hai unha demanda social importante detrás. Hai moita xente que espera ansiosa por esa plaza porque a necesita. O recurso está creado. Digamos, as familias o que non poden é sufragar o custo real de unha plaza ali. O custo real anda en 3.000 e pico de euros. Eso, para moi poucas economías familiares, poderían facer frente a este custo. Foi o Concello de Pontevedra quen sufragou a reforma do Centro Sur, que actualmente acolle estas instalacións que contan con 32 prazas. Comezaron a funcionar no ano 2024. Inicialmente foron 12 as prazas concertadas coa Xunta, que se comprometeu a ampliar esta cifra. Para nós, ao largo deste tempo transcurrido, sempre foron negociacións coa Xunta para tratar de incrementar as prazas que necesitábamos concertar con eles, pero sempre había nas conversas atrasos nos prazos, sempre iban a ser dentro de 3 meses, dentro de 6, ao fin de ano, ao primeiro de ano, por unhas cousas por outras seguimos coas 12 plazas. Unha situación que está a asfixiar económicamente a Amenceras Pace. Para nós, manter aquele edificio con 12 plazas nada máis ocupadas é moi gravoso económicamente. Socialmente é moi interesante, pero hai que ter en conta que
o persoal, que é o custo principal das instalaciones, non vai en relación directa simplemente cos usuarios. Hai un personal mínimo que tes que ter ali nos seus postos, independente de que tengas 8 plazas, 12 plazas ou 20 plazas. Segundo explican dende a asociación, o último compromiso da Xunta foi asinar a ampliación destas prazas concertadas a finais de ano, algo que dende a Mencer acollen con prudencia. A última promesa é que, Paula, para finales de ano, non? Para finales de ano é a última promesa. O que pasa que xa somos un pouco escépticos, oxalá tuviéramos que recoller velas, me entendes? Pero foron tantas as veces que nos dixeron que eso, que dentro de 3 meses, dentro de tal, que mentres non o veamos firmado nun papel, non quedamos tranquilos de alguna maneira. Necesitamos cousas concretas, o sea, cousas firmes. Pois para paliar estas dificultades económicas polas que atravesa a asociación, este sábado, 25 de outubro, celebrarase na cidade o evento Pontevedra 5 Sentidos, unha xornada solidaria cunha proposta inmersiva para dar visibilidade ao traballo de Amencer Aspace ás persoas con parálise cerebral. Os cartos recadados van a ir para financiar tratamentos rehabilitadores para nenos e nenas con parálise cerebral, que inclúe este roteiro, como digo, no que vamos a estimular a vista, facendo un percorrido polo casco histórico, o olfato, pasaremos ou pararemos no mercado municipal, tamén ali exercitaremos o tacto, e teremos a posibilidade con unha pequena merenda, pois, probar a que sabe o mercado de Pontevedra. E por último, faremos un concerto no Campiño de Santa María. Vai a ser unha xornada para familias, apta tanto para adultos, nenos, a idea é pasar unha boa mañá todos xuntos e coñecer Pontevedra dende outro punto de vista e demostrar que é unha cidade sen barreiras e inclusiva da que todos podemos disfrutar. Hai 120 prazas dispoñibles que estarán divididas en 5 grupos. A actividade ten un custo de 12 euros para os adultos e de 6 para os cativos de menos de 12 anos. Ademais, todos os participantes entrarán nun sorteo solidario con experiencias sustentables nas Rías Baixas e unha estancia nun pazo histórico de Galicia. As inscricións para as visitas guiadas e a merenda estarán abertas ata completar a capacidade e deberán realizarse a través da web amenceraspace.com. O evento conta tamén con fila cero dispoñible para que os que non poidan asistir poidan facer igualmente a súa doazón. E despois de case 30 anos pecha o albergue da Cruz Vermella en Vilagarcía. O inmoble é propiedade da Fundación Residencia Divina Pastora, que decidiu non renovar o contrato. A Cruz Vermella non atopou outras instalacións que lle permitan manter a súa actividade. Aquí atendíase a persoas en situación de vulnerabilidade. A entidade decidiu darlle unha volta ao seu proxecto. O que van facer agora é derivar os seus usuarios a un aloxamento temporal nun hostal no tempo no que a Cruz Vermella atende a cada unha desas persoas de forma individual para fomentar a súa inserción laboral. A Fundación Residencia Divina Pastora comunicara hai 2 anos que precisaba este inmoble e o que tamén lle tiña cedido a Cáritas. Mentres a ONG cambiou de local, a Cruz Vermella optou por reformular o seu servizo. A Cruz Vermella prestou o seu servizo neste edificio nos últimos 27 anos, asumindo o seu mantemento xunto co Concello. A declaración de herdeiros de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao tamén estará dispoñible na Biblioteca Digital de Galicia Galiciana. Ali será accesible a toda a cidadanía. O documento orixinal está dende a semana pasada custodiado polo Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, despois de que fora localizado no arquivo do xulgado de primeira instancia número 1 da cidade. Ata aquí desprazouse esta mañá o conselleiro de Cultura para coñecelo de primeira man. Segundo José López, o expediente é unha importante achega para a recta final da programación do ano Castelao, declarado neste 2025 para conmemorar o 75 aniversario do pasamento do intelectual galeguista. O conselleiro destacou que o documento poderá ser consultado no arquivo polos investigadores que así o soliciten. A todo o personal do arquivo por a súa acollida e sobre todo por preparar tamén e por poñer a disposición
toda esta información, que ademais se fixe unha escolma tamén de outros documentos que teñen relación con Castelao, entre eles pois, a fundación, algún documento fundacional do Partido Galeguista e outros moitos, nos que, bueno, pois, rendemos esa testemunha, non? A figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, que pois é o pai de unha parte importante, non, da nosa historia, do que hoxe somos, é desde logo un personaxe imprescindible para coñecer a nosa cultura e as nosas raíces máis fondas. Cambados pon en marcha un completo programa de actividades medioambientais para este outono. As propostas buscan fomentar hábitos saudables entre toda a veciñanza, poñendo en valor os espazos naturais do municipio, con iniciativas como yoga ao aire libre, observación de estrelas ou andainas para descubrir a flora e a fauna da contorna. O programa inclúe tamén unha campaña divulgativa entre a rapazada, con xogos que van repartir polos colexios. Coa chegada do outono, Cambados pon en marcha a súa maquinaria en defensa do medio ambiente. Pros vindeiros meses, o goberno local deseñou un completo programa de actividades centradas na divulgación e defensa dos valores naturais. Son un conxunto de actividades que veñen tamén subvencionadas pola Deputación de Pontevedra, dirixidas a poñer en valor os espacios naturais e a fomentar un estilo de vida saudable vinculado a actividades a desenvolver nestos espacios naturais que temos no concello. Dentro do programa inclúense distintas propostas a desenvolver en espazos naturais cambadeses. Imos propoñer actividades prácticamente todas as fins de semana, de aquí ata as festividades do Nadal, e son actividades, comezaremos a primeira delas xa esta próxima fin de semana con actividade de yoga, que vimos facer dúas actividades de yoga. A primeira delas o sábado 25 de outubro na Pastora e a segunda o 31 de outubro en Covas de Lobos, nunha área de lecer que hai ao lado do río. Haberá tamén actividades de iniciación á observación do ceo nocturno, que se lle chama no término anglosaxón o Starlight, e faremos o 2 de novembro no Miradoiro da Barca, en Castrelo, e o 15 de novembro no Miradoiro do Couto de Arriba, tamén en Castrelo. Tamén se van a organizar varios percorridos para a observación de flora e fauna. Estas serán o 8, o 22 e o 29 de novembro. A primeira delas será na desembocadura do Umia, a segunda nas Telleiras do Facho e a terceira tamén no Miradoiro da Pastora. Todas as actividades son de balde, con inscripción previa e pensadas para un público amplo. Ademais, outra pata clave deste programa é a divulgación entre a rapazada. Pretendemos inculcar valores medioambientais e, sobre todo, de xestión de residuos aos escolares mediante un xogo que vos amosamos antes, que é un xogo que vamos a repartir entre os escolares de Cambados, donde se chama o xogo de reciclase e donde van a ir coñecendo os distintos tipos de residuos que se xeran nos fogares e como se deben clasificar a hora de tiralos. Deste xogo vanse repartir uns 1000 exemplares polos distintos centros escolares. Por último, tamén se vai editar un tríptico centrado na rede de espazos de lecer e miradoiros do Concello de Cambados, co obxectivo de fomentar rutas saudables a pé ou en bicicleta. Esta fin de semana Pontevedra acollerá a terceira edición da Feira de Animais de Compañía. Será no recinto feiral dende este venres e vai reunir unha trintena de expositores. O espazo estará dividido en 3 zonas diferenciadas que acollerán distintas actividades. Así, a programación inclúe exhibicións, concursos, expositores e información e venda de artigos. Tamén haberá charlas como a que correrá a cargo de Víctor Alves, veterinario chegado de Londres e especialista en diagnóstico por imaxe. Dende a organización destacan outras propostas como a presenza de protectoras de animais que poderán dar a coñecer o seu traballo con produtos propios á venda ou a celebración de competicións deportivas de agility ou dun concurso tipo Got Talent. O domingo pola tarde vais a facer un concurso de Go Talent. Un Go Talent animal en que calquera da persona da población pode vir co seu animal, que non ten por que ser can, pode ser gato. O ano pasado un rapaz trouxo hormigas. O sea, tiña un hormigueiro e dixo, bueno, pois vou traer tal. A trancas e barrancas. Calquer bichiño da casa é ben recibido. Hai varios tipos de premios, a mascota máis orixinal, a máis educada,
o máis guapo ou guapa. Dentro de emprendemento, dentro de emprego, temos unha rede de 15 oficinas de polos de emprendemento situados na contorna rural de Galicia, polo cal apostamos e apoiamos gratuitamente aos emprendedores que inician o seu modelo de negocio, e estamos detectando pois unha crecente demanda, un crecente aumento de emprendedores do sector das mascotas. E Pontevedra organiza dous novos mercados de segunda man baixo o nome de Segundo Premio. A dobre cita xa ten datas e lugares. Será os días 15 e 29 de novembro na Parda e no Gorgullón, respectivamente. Iniciativas que están enmarcadas no programa A Pé de Rúa. Queríamos ir un pasiño máis alá e traballar nun espazo novo na cidade. Si estivemos falando de diferentes tipos de comercios, creo que poñer no foco o comercio de segunda man é un paso necesario e imprescindible para traballar en novos modelos de consumo. Si somos un concello comprometido contra a emerxencia na loita, coa emerxencia climática e con termos unha conciencia de consumo responsável, todo o mundo poderá entender que o que menos contamina é o que non tiras. Baixo o lema o que menos contamina e o que non tiras, particulares, asociacións como a Asociación Veciñal Eduardo Pondal e a Asociación de Empresarios da Parda e comercios especializados en segunda man poderánse reunir nos barrios para realizar un mercado tanto de troco como de venda de segunda man. Incluiránse xoguetes, mobiliario, roupa e outros artigos en bo estado. Ademais, as dúas citas estarán acompañadas de obradoiros para a cativada e ambiente para acompañar a festa durante a sesión vermú. A intención é replicar a iniciativa noutros lugares de Pontevedra. Para inscribirse e solicitar máis información como particular, poden dirixirse ao enderezo electrónico apederrua@gmail.com. E así rematamos. A actualidade segue en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.